Noite de fútbol no Camp de Sports. Lleida e Deportivo buscaban marcar as diferencias xa na ida destes oitavos de final da Copa do Rei. Dirixiu o partido o colexado valenciano Ansuategui Roca, un colexado que tivo que asubiar 2 penaltis, un para cada bando e ademais con distinta sorte. Principiou o encontro cun Deportivo que non atopaba o seu sitio no campo e cun Lleida moi disciplinado que saía xiña nos contragolpes, aínda que, como poden ver, sen consecuencias cara ao portal de Liaño. Pouco duraría ese lixeiro desconcerto dos coruñeses porque no minuto 21 chegaba de xeito claro a portería de Raúl Ojeda. Claudio, o autor do primeiro gol da noite. Manjarín despistando coa mirada, lle envía a Bebeto, pase da morte do brasileiro, e Claudio Barragán que pica o balón coa testa, establecendo o 0-1. 2 minutos máis tarde, Claudio tería unha nova ocasión. Desta volta si chapou o gardamallas ilerdense. En esta xogada puido cambiar o signo do partido. Boro derruba a Bartolo. Ansuategui Roca sinala o primeiro penalti da noite. Rubio golpea defectuosamente polo centro, e Liaño que salva o que puido ser o gol de empate para o Lleida. E así chegamos ao minuto 10 da segunda metade. Era o momento en que Ansuategui Roca sinalaría o segundo penalti da noite. Donato, o encargado de lanzar a falta máxima e de establecer o 0-2. Como dicíamos, era o minuto 10 do segundo tempo. Os minutos posteriores foron quizáis os máis brillantes por parte do cadro que adestra Arsenio Iglesias. No minuto 46 chegou o gol de Bebeto. Logo dos caneos, o envío do brasileiro cara ao pau dereito do portal de Raúl Ojeda. Velai teñen unha coñecida celebración. Era o 0-3, sería o resultado definitivo. Un resultado que deixa a eliminatoria case que sentenciada á espera do partido de volta en Riazor.